aquel día votaron a favor, pero o Concelleiro de Cultura e Deportes eu creo que non tomou nada ben iso de votar de a favor unha moción do bloque, e antes da votación dixo por esa boquinha: mira, David, eu falo moito ca xente de Cangas, e ademais é que hai dous concelleiros de Cangas, e a mí contanme que queren a playa para eles, e gustalle que sea virxen, que non quere que se masifique. Eu, mentre que me estaba contando, pensaba: estarei escuitando o Concelleiro de Cultura e Deportes que non quere que o turismo veña para Cabana? Non, de verdade que estarei escuitando que non quere unha bandeira azul para Cangas? Pois sí, señores, estaba escuitando. Igualmente votou a favor, todo hai que decir. Pero así, e seguindo, e digo todo isto a colación porque ahora vai o remate, a traca final. Falamos de maquillaxe, falamos de vestidos, e o que lle vai vender o señor Muiño, ou o que lle vai regalar o señor Muiño, se pode, todo hai que decirlo, a nosa rapaza vai ser uns zapatos novos. Eses zapatos, eu creo que xa podedes escoitar na prensa ou na radio, eses zapatos son o futuro parque dos Navaliños, como decía antes Carlos. Este parque, para que non sapades, vai ir desde o polideportivo hasta o pinar que está ao pasar a casa das mariscadoras, ou subir esa pequena costa. Vai constar de merenderos, mesas, asadores, vai ser unha zona xardiñada, con bancos, xogos, e vai ter unha piscina natural. Outra cousa non, pero o alcalde ponlle nombres originales a todo. Unha piscina natural, que vai ser unha piscina de agua quente. Explícolles: os panelos solares do polideportivo, nos meses do verán, ao haber menos actividade na piscina, pois xeneran máis agua quente, e ao final vaise desviar para esta piscina. E pregúntome, unha piscina a 15 metros do esteiro, a 100 metros dunha playa, que por certo non sei se sabe o señor Muiño que de Marea Baixa no esteiro está agua quente, non vou dicir que é un tanto como no trópico, pero méteste sin ningún problema. De Marea Chea xa os cangrexos saltan para fora, non? Pero de Marea Baixa non hai ningún problema. Pois o proxecto turístico do señor Muiño é facer unha piscina municipal a 15 metros do esteiro. E nós, no pleno que tocou, xa fai cerca, creo que cerca máis de un ano, dixemos, pero se vai facer unha piscina, como dicía o compañero Carlos, habrá que levar para as parroquias do interior, para darle un servizo, para xente que teña fillos e non se pode acercar ás playas. Pois non, David, non entendeches. Esa piscina vai ser simplemente un acompañamento do polideportivo, vai ser para refrigerar, bueno, o tema que lle explicaba antes dos panelos solares, para... bueno, perdón. Eu li piscina e pensaba que era unha piscina como Dios manda. Ahora, fai pouco, vimos de aprobar que sí que era unha piscina como Dios manda, que iba a ter socorrista, que iba a ter un persoal de mantemento, que iba a ter cloradora, que iba a ter depurador, que iba a ter o que ten que ter unha piscina. E volvemos a recordar. E dixome, David, é un fondo de acción, un fondo estatal de acción costeira. A marea, por moito que suba, non vai chegar a Nantón. Tes toda a razón do mundo, pero cando antes era, ora non pode servir. E dicía eu, e igualmente, que falta nos fai unha piscina de agua quente a 15... Bueno, volvíamos outra vez o mismo, a Ricardo Reyes. E dicía eu, tranquilo, ímos facer unha concesión, e imos xerar riqueza porque nos van a aportar os cartos e imos poder invertirlos noutra. Dicía, Dios, hai unha empresa que se vai a... que está disposta a coller esta piscina? Non me lo creo. Serán os mariscadores que querrán ter un privilegio unha potencia? As mariscadoras non son, xa me lo dijo. E a mí quedan moi poucas opcións. E aquí estamos confabulando sempre, que non estamos afirmando nada. Pero, como o alcalde sea capaz de invertir 260.000 euros que vai valer ese parque para darlle servizo aos seus amigos das empresas privadas, chámenlle a parte hotel, ou chámenlle tamén, por certo, futuro albergue, feito con cartos
dun obradoiro e creando unha competencia desleal aos nosos hoteleiros, que sí que fixeron os hoteles por seu esforzo, que non lles montou ninguén. Pois como o alcalde sea capaz de gastar eses cartos aos seus 4 amigos, iba a dicir unha cousa para xa me porque por 260.000 euros eu creo que se poderían facer as cousas necesarias para dotar a playa de Rebordelo, por exemplo, no Monte Azul. É que nos sobrara levarnos un grifo de agua por curro, xa non sei máis. A ver, e agora, para rematando, simplemente dicirvos que estas son as políticas de uns e estas son as políticas de outros. Nós miramos algo global que beneficia a cabana, eles miran algo particular, simple e llanamente. Cada un dos puntos que vos dixen é así como vos lo contei. Eu, para acabar xa, porque teño a boca seca e teño fame tamén, pido-vos que dedes o vosso apoio ao Bloque Nacionalista Galego o 22 de maio, porque, además de ser xente nova, guapa, sabemos o que queremos para a cabana. E iso, para min, xa é o máis importante. Eu, cando fixemos as primeiras asambleas, e me bombardearon con ideas, dixen eu, este é o momento, sí señor. Por favor, pídolles que cando vayan o 22 de maio entregar o seu voto, que o reflexionen, por suposto, e que pensen cal será o mellor para o futuro de Cabana. Moitas grazas pola súa existencia.